Para empezar, me penso que creo que está claro, creo que hai argumentos suficientes como para afirmar que se trata dun outeiro transformado, existe unha serie de aterrazamentos, de muros de contención, hai unha intención de arquitecturizar un lugar de por sí, de forma natural destacado, e creo que tamén é salientable o estilo no que está gravada a famosa figura da Moura, que creo que se corresponde de forma bastante aproximada co que podemos chamar o estilo atlántico, aínda que non representa ningún motivo típico deste estilo. Refírome á técnica de gravado, que podemos ver como existe un surco que delimita a figura, pero que dito surco non forma parte da mesma, sino que simplemente é unha delimitación da mesma. O escultor puido ter usado un montón de solucións distintas, pero optou por esta precisamente tan común no estilo atlántico. Despois tamén, eu casi estou seguro de que o interior da figura está parcialmente traballado, está uniformizado, e iso vese en que os granos de cuarzo están máis erosionados dentro da figura que no espacio circundante. Bueno, entón, a min o que me chama a atención é que, bueno, a evidencia da importancia da vulva está aí, pero o que falábamos fai un intre de como fai a forma abombada do ventre, que claro, parece ser que unha figura, unha muller preñada, digamos, incluso o que se intúe dos brazos parece que están, digamos, agarrando o ventre. Que un sitio relacionado coa fecundidade parece evidente. Hai outras cousas moi interesantes. Estamos sobre unha confluencia de dous ríos. As confluencias de ríos son santuarios naturales en moitísimos casos. Betanzos é un dos sitios que na Idade Media ten un topónimo, non recordo se é Némitos, unha cousa polo estilo, que ven do Németon celta, santuario indudable. E despois a presencia xa paradigmática casi de Santa Mariña, que estamos nunha das tantas parroquias de Santa Mariña con restos arqueolóxicos vencellados dun interés relixioso, santuario, etc., chamémoslle como queiramos, evidente. Todo o tema do sol e das orientacións, a liña este-oeste da Moura, pero a liña norte-sur que parece ser que está presente na outra figura e nos accesos. Quero dicir que hai unha superposición de elementos simbólicos que cada un deles aillado quizás non é moi relevante, pero que todos xuntos levan a pensar que estamos ante unha configuración particular dunha serie de modelos de santuarios da Idade do Ferro máis ou menos reaproveitados ou que siguen en funcionamento durante a época romana, que pouco a pouco vamos coñecendo máis. E isto é tamén moi interesante porque é dunha vez a ver se quitamos os castrexos dos castros, no sentido de que os castrexos vivían máis ao lado dos castros, pois para camiñar, para relacionarse uns con outros, para facerse a guerra, para cultivar e tamén, sen dúbida, para facer actos de culto, como pensamos que poidera ser nun primeiro momento distinta, que, por suposto, fora despois romanizado.